Pois hoxe imos falar con mestura, neste caso con María Fariña, que é técnica desta ONG, neste caso encargada dun proxecto que se chama Equipo A, é a sexta edición e ademais vai tendo continuidade no tempo. Logo non lo explicará ela porque se vai facendo un seguimento dos rapaces cos que se traballa e conforme van avanzando de curso en curso, pois tamén van traballando eses valores que se transmiten. María Fariña, que tal? Moi bons días. Buen día, Joan. E decía que os nenos cos que estades este ano, que creo que son de quinto, o ano pasado estaban en cuarto, claro. Sí, bueno, a edición do ano pasado rematamos tamén ca primeira evaluación deste curso, o sea, xa estaban en quinto, pero as sesións tivémolas en outubro e novembro. E en que consiste o programa? Porque falamos moito do nome, pero para que a xente se faga unha idea, que traballades exactamente? Pois nos traballamos todo o que é a sensibilización educativa. Neste caso, o que intentamos é pois contribuir nesa promoción de relacións entre o alumnado basadas en respeto, igualdade, sobre todo a defensa dos dereitos na infancia. Entón, intentamos sempre pois traballar estas cousas sempre combinando pois dinámicas participativas, actividades lúdicas, tamén intentando forzalos un pouco a esa reflexión crítica, a empatía, enfocando desde unha convivencia pois positiva. Algúnha razón especial pola que sexa alumnado, digamos, nestas idades? Supoño que agora a estas alturas xa teñen pois certa capacidade, non? Para darse conta e analizar certas cousas, non? Sí, aparte, pois eu creo que unha idade crucial, sobre todo porque dentro de nada dun aniño van dar ese salto, non? A parte pois da ESO, onde pois xa o alumnado xa ten as súas ideas. Entón, sí que é verdade que, sobre todo, creo que é un momento clave para que eles mesmos reflexionen e teñan a súa opinión crítica e que non se deixen ao mellor guiar, non? Nesa preadolescencia por o mellor pensamentos ou ideas que poden ter outras persoas ou incluso, como recalcamos e dicimos sempre, que poden influir incluso pois o tema das redes sociais e demais. E evidentemente este tipo de iniciativas son necesarias, non? Pero ata que punto notades vos que os rapazas necesitan falar destas temas e reflexionar? Están moito pola labor ou tedes que traballalo moito? Mira, teño que dicir que o ano pasado, cando empezamos nas primeiras sesións, sí que é verdade que tiñan, e notaba un montón, pois esos prexuízos, esas ideas que eles xa tiñan, e sí que era como, vale, ti estás dicindo estas cousas, pero eu ou penso ou vexo isto pois na tele ou comentando na casa. Pero ao largo da sesión sí que é verdade que pois a conexión é diferente, vamos facendo pois grupos máis de debate. Entón sí que é verdade que xa só o que eles reflexionen e digan, pois o mellor pode ser, xa é un paso moi grande. Entón, sí que noto, por exemplo, este ano que estamos collendo pois os rapaces cos que xa tivemos, rapazas, bueno, co alumnado que xa tivemos ano pasado as sesións, sí que pois noto que a maneira de traballar é moito máis sinxela, porque están moito máis abertos a pois pensamentos diferentes, a outras ideas. Entón, a min resúltame eso, moi moi, neste caso, como diría eu, moi revelador. Non sei, gústame moito, sí, porque pois gústame ver ese traballo, sobre todo ver como eles pois van madurando un pouco esas ideas. A palabra sería, o mellor, moi satisfactorio, non? Sí, moi satisfactorio, sí. E, bueno, decías antes un pouquiño o que traballades, pero como facedes? Obradoiros, charlas, algún tipo de traballo especial con eles? Como é unha sesión normal? Chegades á clase e dalles un speech, están os rapaces ali escoitando? Como facedes? Entendo que con ese tipo de nenos desas idades o mellor hai que buscar outros métodos, non? Sí, de feito, eu non me gusta nada, como moitas veces chego ao cole e din, xa está aquí María de Mestura, ven a dar a charla, e sempre lle digo, non me digades eso, que non me gusta que digades que veño a dar charlas. En realidade son actividades. Sí que é verdade que nas primeiras sesións sempre utilizo pois actividades onde esforzo un pouco para ver pois en que momento estamos,
sobre todo, pois, eso, pois, tema de prexuizos, tema de, pois, as ideas que eles teñen, e despois sí que imos, pois, amoldando e diseñando un pouco o resto das sesións en función, pois, de por onde é mellor traballar. E sí que é verdade que eu intento todo o tempo que sexan actividades superdinámicas, onde eles poidan reflexionar, manipular, moitas veces, pois, actividades onde eles elas poidan, pois, como empatizar, non? Con certas situacións e certos momentos que poden vivir o mellor outras persoas. Entón é todo como moi dinámico. Pero non me gusta nada eso de ir, veña, presentación e solto aí o speech, como diste. Levades 6 anos, decías, con esta iniciativa, 6 cursos, non? E, evidentemente, decía eu ao principio que este tipo de iniciativas, se as levades a cabo é porque son necesarias, é dicir, o mellor na sociedade, mellor falar con os rapaces destas edades para que no futuro pois teñan os valores axeitados, que o mellor non hai en este momento en outros sectores de idade, non? Exacto. Eu creo que é necesario. Sobre todo eso, para que pois xa, dende agora, que moitas veces en as sesións noto, non? Elas realmente saben, pois moitas veces, pois o que é o correcto, como a teoría, sí? Pero sí que é verdade que ás veces na práctica non son conscientes o mellor de pararse a pensar e aplicar a teoría. Entón, bueno, pois ao final nestas dinámicas, nas sesións e demais, pois sí que é como coller un pouco máis pois esa teoría e aplicala aí na práctica. Todos os centros acollen este tipo de obradoiros ou non todos? Como facedes a hora de ides propoñendo para que os centros si lles encaixa, non? Ou se teñen cabida, porque ás veces os centros non teñen cabida para máis actividades, non? Como está en canto a acollida en canto aos centros? A ver, a acollida é boa. Que pasa? Que sí que é verdade que nos este proxecto ofertámoslo en xaneiro, que é cando sae a convocatoria, entón ás veces sí que é complicado polo calendario escolar e pola programación que xa teñen feitas, pois encontrar como cabida aí nas sesións. Pero bueno, teño que decir que é positivo, os coles que vou contactando e demais, estamos executando as sesións. Entendo que a intención será continuar no futuro, supoño, para o que, lóxicamente, supoño que dependeredes moito, como en todos os programas, de que poda haber esa financiación, non? Sí. Este proxecto, aproveito para dicilo, Fran, é un proxecto que está financiado a través das subvencións destinadas a programas de interese xeral para fins de carácter social, con cargo e asignación tributaria do 0,7% do IRPF do ano 2025. Entón, nada, están xestionados pola Consellería de Política Social e Igualdade. Entón, pois iso, vamos esperando como a xaneiro de cada ano a ver se nos dan ese proxecto e cando empezamos a executalo. A execución de feito deste proxecto de Equipo A edición 6 este ano, 2026, ao largo deste ano todo. Pero a intención, supoño, é se hai posibilidade seguir como fixestes estes anos e dar esa continuidade, non? Sí, sí. Estamos a falar con Marta Fariña, que neste caso é a encargada deste interesante proxecto que leva a Mestura, entre outros moitísimos, como é o Equipo A, unha ONG que está estes días, supoño que, bueno, como outras moitas, non, traballando moito, supoño que unha ONG como vos, traballando moito sobre con persoas migrantes, bueno, o proceso de regularización e todo eso, vos farán preguntas de medios de comunicación a xente que o mellor vos usa os vosos servicios, está un poquinho ese tema de actualidade, non? Vos chama moita xente máis que do normal estes días a Mestura, vai moita máis xente a chamar á porta ou non? Ou normal, como sempre? Sí, a verdade é que estos días están sendo bastante axetreados, sí, porque sí que é verdade que pois temos demasiadas chamadas, entón, claro, compaginar todas as chamadas ca programación das citas, porque ao final nos a xenda non a podemos parar, entón tamén temos que seguir dando
saída a esas citas a todos os servizos ao final, porque son moitos os servizos. Entón sí que están sendo uns días durillos. Eu o digo porque moitas veces, e insistimos moito cando falamos con vos do tema de que non vaya todo o mundo ali, bueno, que non vaya ninguén, que chamen primeiro, que pidan unha cita previa, porque así é como vos poderedes ser capaces de atender a todo o mundo. Exacto. Sí, o importante é eso, que chamen, porque de feito, pois nós ao final estamos traballando pois un pouco pola contorna da Coruña, Culleredo, Cambre, achegámonos á comunidade de Ordes, Cerceda, Teixeiro, Curtis, Miño, pero sí que é verdade que moitas veces chamámonos incluso de outros concellos onde cando contactan directamente nós xa lle podemos dar outras opcións para que pois bueno, non teñan que desplazarse neste caso, poidan acudir pois a unha entidade que lles poda dar tamén o servizo, pero preto do seu domicilio. Neste caso, a cita para, bueno, para consultaros calquera cousa neste caso, pois estes días, non? Ou preguntaros polos programas como equipo A, que neste caso pois estades a traballar, normalmente por teléfono, non, María? Sí, chaman o 604-002-519, aí xa lle atendemos, daríamos pois unha primeira cita, no caso de derivar pois a outra entidade, intentaríamos eso, facilitar tamén pois os máximos datos posibles, e xa está. Bueno, pois non se esquezan de pedir esa cita previa para que pois dende Mestura podan eles e elas coordinar mellor o traballo, poderlles atender. Falamos con María Fariña, coordinadora deste programa Equipo A. Non falamos cando remata, non sei se vai como comeza en xaneiro, se vai por trimestre, se remata co curso e logo continuades. Entendo que por aí vai un poquinho a cousa tamén, non? Sí, intentamos facer pois estas dúas sesións, este curso, o que queda de curso, temos dúas sesións, entón estamos intentando, pois algunhas xa se fixeron no segundo trimestre, agora no terceiro, e despois, cando comece o seguinte curso, no primeiro trimestre, faremos a última sesión. E logo volta a empezar, se hai proxecto, imagino que tamén de novo con ao mellor nenos de un nivel, e logo no seguinte semestre, no seguinte parte do curso, seguir un poquinho a evolución, non? Exacto, sí. Bueno, pois esa sería a idea. Que haxa moito éxito con este programa, este equipo A, que pois leva a cabo neste caso María Fariña, que se encarga un poquinho de coordinarlo. Non sei se nos quedou algo no tinteiro, Mariña. Eu creo que non. Bueno, pois deixar un poquinho ben clariño ese traballo que estades a facer e que ten esa recompensa cos nenos, ver un poquinho como evolucionan, que decías ti que para ti é un pouco esa satisfacción que te deixa o proxecto, non? Sí, aparte, xa cando chego a clase, que o ano pasado despedime na última sesión un pouco, bueno, igual non nos volvemos ver, tal, ese ano cando entrei foi como, pero María, esto ves María, Mestura outra vez dicían, entón, pois simplemente o feito deles, o contento que se poñen, o activo que están durante as sesións, depois ao final é, como dicíamos antes, moi satisfactorio, porque vexo un progreso positivo. Pois que siga o éxito e nos agradecemos moito a María Fariña de Mestura que hoxe estivera en esta clave social en Radio Culleredo. Gracias, María, noraboa polo programa. Gracias a ti, Chan.